Bueno, no sketch da noite vamos falar dun tema que cando menos é controvertido e chama a atención. Atendede mai, por exemplo. Cando está un no hospital acompañando a un enfermo, que hai 2 camas ou 3, e unha cama non hai naide que está baleira, por que non che deixan dormir nesa cama? Entendedes o que digo, non? E tes que dormir na merda esa do sillón, que non hai maneira de dormir, e cando estás empezando a dormir, que son as 8 da mañá, veñenlle meter a mierda do termómetro as enfermeras. Por eso vai o seguinte sketch de o acompañante que non quere dormir non quere dormir no sofá. Aplauso grandísima para Eva Iglesias. Hola. Hola, mamá. Que, mamá? Si, no, a operación de Benigno saleu ben. Sacaronlle un pólipo. Como de limón ou de limón? No, un calipo, no, un pólipo. Un bulto, mamá, un bulto. Espera. Benigno, queres falar con mamá? Estou mexando no conexo. Se está mexando, disco. Ten un conto... Sí. Pobre, pobre eu, que non sei como dou dormido nesta butaca. Sí. Mamá, deixo che que ven o médico. Veña. Boas. Hola. Que tal? Mira, veño a falar co paciente Benigno Vilaboa. Sí. Eu son a irmán, ele está ocupado, pero pode falar comigo. Pois veño dicirlle que todo saiu ben e que finalmente é benigno. Sí. É benigno por seu abuelo, porque seu abuelo por parte materna chamábase Benigno, entón el chamaronlle Benigno, ainda tuvo suerte, porque de segundo era Baldomero. Sí. Refírome a que seu irmán está ben. É o pólipo. Benigno. Benigno. Benigno é meu irmán, é o pólipo. É benigno. Non me fastidie. É benigno. O pólipo tamén é benigno. Sí, é benigno. Que casualidade! Benigno! Ei! Está aquí o médico! Vou tardar que estou cagando con TikTok. Bueno, entonces todo ben. Digo que é benigno, que está ben. Está todo ben? Está todo ben, sí. Ai, Dios mío, que alegría tan grande. Vale. Bueno, entonces hoxe dormiremos na casa, xa nos darán a alta. Bueno, pídolle paciencia porque ten que estar en revisión, pero mañá, se todo está ben, terá alta, vale? Logo me Pero paso. non nos pode dar a alta hoxe, que a min esta butaca revéntame viva. Levo aquí 2 noites e non podo máis, se está todo ben, xa marchamos para Pido casa. paciencia, vale? Logo pásome para ver que tal está benigno, vale? Vale. Veña. A paciencia. Posta, sentaste no baño a facer e poste con tito, durmense as pernas. Xa pasou o médico. Xa o vi o médico. Non dou moi boas noticias. Non me compres a caixa máis barata, por favor. Se morro, levar unha boa caixa, polo menos. Que che dixo? Dixo que a operación que saleu ben, pero que temos que dormir aquí. Bueno, muller, pois dormimos aquí, total unha noite máis, por unha noite, se nos dan a alta mañá,
Unha noite máis ben a botamos. Pero bueno, de todas formas, hai que falar, a ver como imos facer. O qué? Dijo que temos que falar de ver como imos facer para organizarnos. Organizarnos o qué? De organizar para dormir. Pero como para dormir? Ti vas dormir na cama outra vez? Home, eu estou enfermo, estou operado, terei que dormir na cama, onde vou dormir? E ti esta noite dormistes? Non dormi nada de dolor. Do dolor? Non dormi nada. Non dormistes? No. Pois, entón, se non dormistes, que máis che ten? Arrima... Quero dicir, ti de noite non dormes do dolor? Non durmo. Pois se non dormes, ti sentaste na butaca e eu xa me deito aquí e durmo na cama. Entendestes? Pero eu aos ter os puntos a min parece que me pide estar estirado. Tes O puntos. corpo pídeme estar estirado. Pero ao corpo non lle podes facer caso, porque ao corpo se lle faz caso, ao final, póstrate nunha Pero cama. teño 50 puntos. Que fago? Coño, tes 50 puntos. Te fago, teño 50 puntos. Pois haberá que ir ao Gadis a ver se nos dan unhas sarténs. Che iba a dicir eu, arrima a pala un pouco. Ai, Dios mío. Ai, parece que descansa un, Dios mío. Ai, que tiña os riñóns encartados. Que fai o paciente no chan? Quixo el. Diz que aquí lle é moi blando. No, parece que a cabaldosa fría que me alivia un pouco. Estou aquí, deiteime aquí un pouco. Miren, xa yo dixo eu porque el meu irmán non se atreve, toda a vida foi así, un cobarde, que quería lle pedir un favor. Adiante. É que esta noite, como temos que quedar aquí, non me dixo, temos que Sí. quedar aquí, el na cama non dorme. Meu irmán na cama non dorme, de feito, cando está na casa sempre dorme no sofá vendo os documentales estes dos animales, que salen os leóns. Aí durmo, eu era máis ver o león. Cando vexo o documental do león, a escoitar o león, xa quedo dormido. Claro, entonces quería lle pedir, Vale, sí, xa sei o que necesita, claro. entendeume? Sí, por supuesto. Despois dicen que está mal a sanidade. Quen está mal son os médicos, non a sanidade. Non se decía por eso. Non era por eso, o que che quería dicir é que meu irmán prefiere dormir aí na butaca. Bueno, pois durma na butaca, Pode, claro. non? Sí, pode, se el prefire, sí. Podes dormir Que na... non, que eu non quero dormir na butaca, eu quero dormir na cama. Pero podes facer caso ao médico. Pódeme dizer tolear, por favor. Durma vostede na cama, xa está. Pero non acaba de dicir que pode dormir na butaca. Sí, pero non quere. Bueno. Eu creo que teño que ir para lá, No, ti vas comigo para aquí. Coita unha cousa. Dime. Esta noite quedamos aquí sí ou sí, non? Non hai maneira de que den alta hoxe. Temos que dormir aquí. Bien. Sí. Pois, xa que teño que dormir aquí, e nesta cama non hai ninguén, levo 2 noites dormindo nesta butaca que nin reclina, teño isto xa oxidado, dá igual se me deito aquí a dormir. Pero que esta cama é para os pacientes. Aí está. Pero é que non hai paciente. Ahora mismo non, claro, pero... Ahora mismo non. Pero se ingresa un de noite, que? Si Se ingresa, ingresa un de noite, estás tú dormindo aí, que? si ingresa un de noite, levantaste ti e dormes na butaca. Eu
méteme aquí. É que non se pode, vale? Non se pode. Non se pode, son as normas así, non se pode, vale? Díxeme de molestar. Non se pode. Abuelo, ven cá, yo es que yo... Marimar, ponte aí un pouco, vamos a facer as cousas. Tú non queres estar aquí. No. Tú estás incómodo. Podo ir para a casa? No, jodes, te quedas aquí que es miña irmá. Vale. Para eso está a familia. Hasta mañá. Pa onde vas? Pa onde vas? Que hora é? Que hora é? Ás 10. Ti crees que vai ingresar alguén ás 10 da noite? Quen vai ingresar ás 10 da noite? Non vai ingresar ninguén. Aí usted tamén ven regular, eh? Señora, que fai aí? Que Eh? fai aquí? Ten que deixar a cama libre para o paciente. Madre que me parió. No, vos non vos preocupedes, xa revento eu o lombo aí na butaca esa. Tranquilidade todo. Vai ingresar o señor? Sí, claro. Po que lle queda Boa que falta se ten. deite. Po que lle queda que se deite, polo menos. Mira unha cousa, doutor. Sí. Só che pido unha cousa. Conte-me. Eu podería ir un momento á casa, coller unha manta. É un minuto e xa veño. Sí, claro, Por suposto. favor. Por suposto que sí. Vou un momento ali Claro. á casa e xa veño. Traeme o cargador do móvil. Vai a merda! Vai a merda, tú! Veña, levántase. Sente, deixate estar. Aí, senta. Bueno. Senta. Axudo. Espera, oh. A ver, Eduardo, por favor. Tumbe. Deixa. Ai... Jefe. Eu non sou médico, pero trae moita inflamación, eh? Bueno. O bulto... O... Calo, que bulto. Non, o bulto meu, o meu bulto... Ao final, que? Ah, é benigno, sí. É benigno. Dime. É benigno. Dime. Benigno. Dime. Que é benigno. Dime. Oh, carai. O bulto, Sí, ese, sí, é benigno. dime. Pero a operación saleu ben. Que? A operación saleu ben. Sí, a operación saliu ben, sí. Vale. Señora, señora, Que? iso que é? Unha cama unha vez. Unha vez que fun pola manta, dixen, pois xa levo a cama. Ven para acá. Despois de 2 ou 3 meses volve a Gran Robert Roy Méndez.
podemos decir nada de por qué Sí. no. Sí. Non se pode. É legal, o sea, pode... Eu creo que non podemos dicir nada de por qué non puide vir estes días, eh? Como te chamas? Tonet. Dalle alta, por favor. Un anuncio solo e estamos de volta. Un anuncio.